Hola. Bueno, pois moi boas tardes. Vamos a dar comenzo que é a segunda parte dos encontros das xornadas técnicas. Onte tuvemos un día moi interesante desde o aspecto de reflexionar, de debater sobre temas que importan ao sector da pesca. Bueno, falouse sobre Brexit, falouse sobre descartes, pero hoxe tamén vamos a ter unhas boas charlas, creo que moi interesantes, sobre todo procedentes da xente da investigación, xente que, bueno, ten moito que aportar nestes temas do descarte, e despois tamén falaremos da trazabilidade. Teño que dicir que a Feira Espomar este ano está salindo moi ben, é unha feira extraordinaria, vese que está moi compactada, por tanto hai moita participación de diferentes sectores, de diferentes empresas, que creo que van a dar satisfacción aos diferentes empresarios que se achegan por aquí, profesionales da pesca que teñen moito que observar, que decidir, que ver que é o que hai agora mismo ofertándose desde as diferentes empresas que están colaborando. Pensamos que o sector pesqueiro se está impulsando, está recuperando de alguna maneira o protagonismo que debe de ter no aspecto social. Bueno, onte, mirando un poquinho o que era Espomar, había unha serie de cuestións tecnológicas onde se podía apreciar como a tecnoloxía se está avanzando, se está colocando, está xa ofertando avances extraordinarios no aspecto que ahora mismo vai ser considerado como, de alguma maneira, de implicación por lei, non? Como é o do descartes. Había onte unha pantalla fabulosa, extraordinaria, de unha empresa que ofertaba unha tecnoloxía que pode ser punteira no dos barcos. Había, bueno, vendo e observando un mecanismo que leva o barco, podemos determinar se o banco de peixe que teño debaixo é suficiente ou ten as medidas necesarias para poder ser pescado ou ten algún tipo de descarte que haxa que facer. O mundo do mar, para min, é extraordinariamente complexo, tal como está agora mesmo conformado, para chegar a equilibrios e a normalidades que den lugar a pensar no futuro con as expectativas de esperanza, ter unha sociedade baseada perfectamente como estamos aquí en Galicia, que decidimos, somos basicamente un pouco na nosa sociedade dependemos do que é o sector pesqueiro, porque debe ser así, é unha riqueza total. Bueno, a tecnoloxía está intentando dar de alguma forma solución, e nosotros desde aquí tamén temos que analizar as solucións posibles que haxa. Hoxe vamos a ter, xa digo, a segunda xornada. Esta mañá tuvemos un encontro empresarial que dai sacaron unhas conclusións que se levou, digámoslo así, bastante tempo en resolver, porque, lóxicamente, hai certos aspectos que non son tan fáciles de determinar. Se o mundo empresarial está preocupado, evidentemente, tamén ten un aporte de responsabilidade dar con unhas solucións que seguramente xa están dicindo cuáles poden ser. Bueno, nada, vamos a poñernos a andar esta tarde, que espero que sexa moi frutífera, que salgamos todos daqui contentos, apreciando as posibilidades, escoitando a xente que sabe, bueno, de alguma maneira vai influir nos nosos conocementos e, sobre todo, darnos esperanza para ter confianza nun sector que, desde logo, ten que seguir sendo punteiro e decisivo na economía e na sociedade galega e aquí na da Mariña, sobre todo. Así que moitas gracias por vir e que nos aproveite a todos.